Más de 1000 alumnos han pasado por las clases de pintura y manualidades que organiza el Concello dentro del programa para mayores. O obxectivo fundamental é promover a actividade tanto física como intelectual da xente maior, intentar combatir a soidade e, sobre todo, promover hábitos de vida saludables. Esta mañana inauguraban la exposición en la que nos muestran sus trabajos y lo que queda claro es que de esas clases han sacado mucho más que técnica. Aprendes a hacer cositas y te sales un poquito así de lo de siempre, de limpiar la casa y atender a la familia, que tenemos que tener algo de diversión tamén un pouco. Gústame moito facer manualidades, xa fai moitos anos que as fago. E este ano tocou as siluetas estas. E ao mesmo tempo que facemos as manualidades, pois estamos coa compañía das alumnas e coa profesora, pasámoslo moi ben, tomamos un cafeciño, e despois vamos para a casa con estes regalos máis contentas que cucos. Eu levo 4 anos indo. Ahora cada paso faimos un pouquiño máis porque vamos aprendendo. En vez de ir desde nenos a maiores, vamos de maiores a nenos. Entonces agora estamos facendo cousas que ao mellor fan os nenos, pero como son feitas por xente que temos todos dos 70 para arriba, entonces damos un pouquiño de máis importancia. Ai, filla, o mellor que nos pudo pasar na nosa vida, porque as nosas edades, imagínate, estar aí de brazos cruzados, que che presta unha depresión que non sales dela, digo, que depresión ni nada, que o pasas estupendamente. É que o pasaste bien, eu, mentre que estou aquí, o único que faço é cantar.